Neste banco sentan orgullosas historias de superación. Aquí sentan moitas persoas que se atoparon a si mesmas, aínda que para iso tivesen que vivir unha e un cento de discriminacións, malas palabras, miradas ou desprezos. Sentan persoas que non piden privilexios, ningún trato especial, só vivir sen ser discriminadas nun país onde a legislación tamén pense nelas. Este é o Banco Trans de Sanxenxo, inaugurado hoxe neste 28 de xuño por mozos e mozas transexuais. Charlamos uns minutos con eles, dignos que contemplar este banco é un gran avance, unha pequena vitoria na súa loita pola visibilización do colectivo. Creo que é un paso hacia adiante na nosa sociedade e hacia un mundo mellor no que todo o mundo se senta libre. Aunque sea un gesto pequeño, siempre ayuda, porque cualquier persona que crea que no tiene apoyo en ningún lado, que no lo aceptan, también viene aquí y ve su bandera ahí en un banco, quieras que no, algo siempre te ayuda. Os avances dos últimos tempos din son insuficientes, piden un maior apoio por parte do Estado na defensa da diversidade sexual. Hai leis, pero non nos arropan todo o que necesitamos e ás veces as leis non as cumplen como deberían. Os colectivos sociais chegan a onde polo de agora non o fai o Estado. Un deses grupos é Crisalis, que presta apoio a menores transexuais e ás súas familias. Dende hai un ano viaxan por toda Galicia co seu programa de visibilización do colectivo trans. Loitando como o resto das asociaciones do colectivo para que por fin haxa unha lei estatal que ampare non só os adultos, senón que aquí, aparte de ser persoa transexual, na asociación son menores, que ainda están máis invisibilizados porque parece que por ser menor non tes dereito a exixir os teus dereitos. O acto desta mañá abriuno un cuarteto de saxofón da banda de música de Sanxenxo. Nel tamén participaron varios concelleiros da corporación e o rexedor sanxenxino, Telmo Martín, di sentirse orgulloso da paulatina visibilización do colectivo LGTBI. Eu creo que a sociedade española dou un salto importantísimo e tal. Sempre queda algún tonto polo medio que dice tonterías, pero eso é o de menos porque son unha parte moi minoritaria da sociedade. O acto serviu tamén de homenaxe a Alan, un mozo barcelonés transexual que pasou moitos veráns da súa vida en Sanxenxo. Suicidouse no 2015, vítima do acoso escolar.